Un mes despois de abandonar as filas do Partido Popular, o seu histórico líder en Barro, José Antonio Landín, encabeza unha nova formación. Hoxe naceu nunha notaría de Vilagarcía o seu novo partido político, Xuntos por Galicia. Como habíamos prometido fai xa un par de meses, a raíz de certos desencontros, sobre todo por falta de inversións e de diálogos no noso Concello de Barro, pois acabamos de sair do notario de firmar a acta notarial de constitución do novo partido político que en principio se vai a dedicar a resolver a ilusión no Concello de Barro. Así, en Barro, nas eleccións municipais do vindeiro ano haberá unha nova papeleta, a de Xuntos por Barro, pero o partido nace con vocación autonómica e local. De feito, non desbotan presentar listas noutros concellos. Ao largo destes 2 meses tivemos contactos con outras persoas por aí de outros concellos que sufren un pouco o mismo que nós vimos sufrindo. Falta de diálogo, e falta de inversión, falta de traballo e falta de baixar á calle a falar coa xente. Primeiro, empezaremos creando a estrutura no noso Concello, en Barro, pero estamos abertos e, de feito, temos un diálogo xa con outros concellos, con outras persoas, para, de cara ás próximas municipales, que están lonxe pero cerca, presentar listas na maior parte dos concellos que poidamos. Neste novo proxecto, o exalcalde estará acompañado polos 2 edís de Barro que abandonaron o PP con el, José Suárez e Lucho Martínez, que serán secretario e tesoureiro respectivamente da nova formación. No pleno municipal de mañá, os 3 pasarán a ser concelleiros non adscritos.